Eso Natalia, son profesora de matemáticas no y esas marchas. Durante la visita a Gregorio Fernández, tuve la oportunidad de observar dos clases de matemáticas en las que el profesorado trabajaba por proyectos. Fue una experiencia muy positiva porque me llevó varias ideas para poder llevarlas a mi aula, ya que no adoito trabajar de este xeito, en la que tengo alguna formación, pero me falta como un empujón para poder llevar la práctica. Así que nada, en ese sentido estoy muy agradecida. O proyecto, por supuesto, profesorado do Gregorio Fernández. Tamén como secretaria que son do centro agora mesmo, me levo ideas, pois, por exemplo, para de cara á implantación da radio no noso centro. E bueno, sobre todo estou sorprendido, me chamou moita atención tamén o cuidado que teñen todo o mobiliario o as instalacións, así que bueno, en definitiva, foi unha boa experiencia. Eu son Fran Martínez, son docente no IES As Barsas e o pasado mes realicei, participei na experiencia de observación co Gregorio Fernández de Sarria. Foi unha experiencia moi enriquecedora, xa que puiden ser consciente de como traballan outros profesionais do noso ámbito moi ligados á miña materia, xa que son docente do Departamento de Xeografía e Historia. Alí puiden observar a profesores do mesmo departamento en materias semellantes ás que eu imparto agora mesmo. Puiden pois coñecer dinámicas moi diferentes ás que eu aplico na aula, pero igualmente válidas. Por outra banda, tamén fun consciente dos proxectos transversais que están funcionando no centro, que me fixo reflexionar e formular pois iniciativas no noso centro que poidan ser aplicables. Gustoume moito o proxecto dos faros que ali teñen, dende materias semellantes e complementarias ás do meu departamento, como poden ser antropoloxía, tamén educación plástica, moitas outras iniciativas como a radio. Todas estas experiencias foron moi positivas para nós, para o grupo de profesores que participamos no proxecto, están servindo agora mesmo para plantexar liñas de mellora no noso centro de cara aos próximos cursos. Pues mira.
la música tuviera otra función, vale. Pero si la música tiene una función de acompañamiento, nunca debe desaparecer. O que hay que precisamente controlar bien, de feito, queda fatal cuando se baixa. Aquí porque se parou, pero incluso que non aparece, vai ser moito, xa tamén queda mal. Porque non se entende se está escoitando ou se non está escoitando. Claro, entón, hai que la baixar o subido. Logo, ao final, que fará chestí, estuvo moi guai porque detectamos outro novo problema. E é que, cando fala a música, mellor que pegue un poquinho de estar baixo. Entre o Esas Barxas e o Lluís Gregorio Fernández experimentamos de primeira man os beneficios de observación. E a observación é unha práctica docente que para nós é unha estrategia clave para mellorar, para autoevaluarnos e para ver os métodos de ensino empregados por outros docentes noutras aulas. Isto sirve para mellorar a nosa calidade de ensinanza e de aprendizaxe, sobre todo co noso alumnado. Encantoume o manexo da radio, os espazos, as estrategias pedagóxicas que se empregaban no Gregorio Fernández e que se empregan no Gregorio Fernández. Eso axúdanos aos docentes, aos profes das Barxas, pois a recoñecer tamén o que estamos facendo nós, o que facemos ben, tamén onde podemos mellorar, adaptando as prácticas educativas ás necesidades específicas dos nosos estudiantes. Sobre todo, fomentar unha cultura de colaboración. Este tipo de programa tamén crea lazos afectivos, de deixar unha fonda pegada en nós o profesorado de OES Gregorio Fernández. Temos, sinceramente, sería unha pena pois que non pudésemos volver a velos ou que non volvese a haber outro contacto. Estaría ben cooperar entre centros educativos para mellorar a calidade do ensino para todos nós. Thank you.